Este decembro, fai 24 anos que Santiago, o noso seguinte protagonista, recibiu un trasplante de corazón. Considérase un home con moita sorte e razoablemente feliz. E dedica parte do seu tempo a difundir, por un lado, que a doazón de órganos é esencial para que a vida continúe. Por outro, o importantes que son a boa alimentación e o deporte para as persoas transplantadas. A cociña de Santi está decorada cun mapa mundi do que se serve para contarnos os retos que fixo coa bicicleta por Europa. Esta é a actitude vital deste home de 53 anos que vive en Viveiro e que hai 24 recibiu un trasplante de corazón tras un accidente en moto. Grazas a esta operación está vivo. Podemos tocar calquera, eu era unha persona totalmente sana e da noite para a mañá necesitei un órgano. Parte do seu labor céntrase en informar e animar a que, no caso de que un se vexa na situación de ter que decidir sobre os órganos dun ser querido, sempre opte pola doazón. Unha persona que decida non trasplantar os órganos do seu fillo non o vai a salvar. O seu fillo ou o seu ser querido vai morrer igual, pero é probable que morra outra xente con el. Ao final, unha persona que decida donar, pois son 6 vidas ou máis que se poden salvar. Toma 15 pílulas ao día, as máis delas inmunosupresores cos que terá que convivir sempre. O mesmo que a outros trasplantados e dializados pertence á Asociación de Tradi Galicia, dende a que se promoven os hábitos saudables. O deporte nun trasplantado é fundamental, a parte da alimentación. Gústalle ler, gústanlle os gatos, gústalle o sitio no que vive e adora a súa familia. Si, é verdad que a veces faigo cousas que non facía, eu que sei, agora últimamente tírame moito, por exemplo, a montaña e todo eso, que che ven esa idea á cabeza de que pudera ser que a persona que donou este órgano pois que lle gustara iso. Pero, bueno, eu sou unha persona agnóstica, non creo en nada, creo na xente, creo nos médicos, creo na xente que fai todo isto posible e creo nas familias que decidiron facer iso nun momento dado. Eu estou eternamente agradecido. Na conversa con Santi, a palabra que máis veces escoitamos foi a de agradecemento.